Ola a todos. Ollo piollo, que isto non é libro de familia, isto segue sendo alalá, o que pasa que estamos no Museo da Limia. Viñemos ata aquí porque hoxe imos vos desvelar un dos segredos do alalá. Moitos de vos preguntádernos de onde sacamos a todos eses vellos que saen neste programa. Vellos que cantan, que bailan, que nos contan historias maravillosas. Pois temos que recoñecer que o mérito non é noso. O mérito é das dúcias de mozos e mozas, de homes e mulleres que levan anos percorrendo as aldeas galegas na busca precisamente desas historias. Falan con eles, falan cos maiores, escóitanos, escoitan como era a súa música, como era a súa vida, e o que fan con ese traballo é catalogalo e arquivalo. Un exemplo deses grupos de traballo é, por exemplo, o que fixo este libro, Catálogos de Músicos da Limia. Hoxe imos conocer a xente que elaborou este catálogo que precisou, para que vos fagades unha idea, 80 horas de grabacións, de entrevistas e de músicas. 80 horas que están aquí, nestas 60 páxinas. Un esforzo e un traballo impagable que hoxe queremos agradecerlles a eles e, como decía, a todos os que se dedican a recoller as nosas tradicións. E a todos vos, benvidos, que comezamos. E comezamos situándonos. Estamos en Vilar de Santos, na Limia. Aquí arrancamos unha viaxe musical por estas chairas xenerosas que producen miles de toneladas de pataca cada ano. Leiras que se espallan por onde hai 48 anos fluía a auga da lagoa da Antela. A lagoa foi desecada e canda ela desapareceron recordos e tradicións, pero non a música, nin as historias dos músicos daqueles tempos. Para evitalo, editouse este libriño, o Catálogo de Músicos da Limia. Agora podedes entender onde atopamos a personaxes tan entrañables como Ermelinda do Muiño ou a Paco de Escornabois. Porque este é un catálogo de músicos, sí, pero tamén de melodías, de instrumentos, de costumes, de vidas, dun momento histórico no que faltaba pan, pero sobraba alegría. Daquela os músicos eran os reis da festa. Que os nomes destes músicos anónimos pois comecen tamén a ser oídos máis alá deste ámbito territorial local. O gaiteiriño aquel, que sempre foi tido como tal, como gaiteiriño, xa ese iño xa nos está indicando o que, unha vez que sai na televisión, que aparece nun libro, as percepcións mudan, non? As primeiras recollidas eran emocionantes, porque casi chegabas a calquera sitio e había gaiteiros e bailadores, sobre todo. Gaiteiros ainda siga vendo, pero bailadores xa é moi difícil. A parte artística, o que é tocar con eles, sempre lles gusta, sempre pensan que que nos tocamos mellor que a eles, o cal non é certo, eles tocan bastante mellor que a nós, transmiten moitas máis sensacións. Sempre che din, no? A ver, cando volves ou tal, ves que toda a xente ten gañas de seguir contándote a súa vida, as súas experiencias, porque non é só o tema musical, non é o tema vital. Collen ilusión xente que mellor nunca tocara a gaita nos últimos anos, pois volven a animarse a collela, a intentar tocar ou tararearche unhas cancións que se acordan dos anos 30, dos anos 40. Anécdotas, pois anécdotas hai moitas, pasan moitas cousas. Non é un truco da cámara, non, son dous, Félix e Castor, irmáns, xemelgos, abogados e investigadores amantes da música e da tradición. Eles forman parte do grupo que percorreu a Limia aldea por aldea para atopar a persoas como Fernando Paradela. El é un dos 80 músicos que aparecen no catálogo. Agora xa non toca, pero segue emocionándose cando escoita esta peza, a mesma que lle oía tocar a seu pai cando era un neno. Castor e Félix rescataron a dos recordos do señor Paradela para el e para nós.
Para recoller todo isto, o grupo de investigadores tivo que facer números, restarlle horas á familia, aos amigos e sumar ata 4.000 kilómetros, 250 entrevistas e cintas de grabacións. Pois xa levamos aquí o kit para xantar un pouco de camiño onde o paisano, porque nos aproveitamos moito que son os mediodías para sair a gravar algún gaiteiro, facer unha entrevista con alguén. É moito como un vicio, digamos, porque según comenzas a tirar dun fío, daí empezanche a falar de xente de máis atrás ou de xente dunha aldea do lado, empezan a relacionar datos e sempre empezan a quedar sempre cabos soltos. É unha cousa casi sin fin, non? Buenas. Bom día. Hola. A ver, Xuntámonos aquí fora. canteilla, como dice Castor, non me faz rogada. Levan traballo, claro, porque teñen que andar dun lado para outro, e xuntando a xente, e eso. Mi corazón siempre está triste y desconsolado, contemplando los momentos que yo pasaba a tu lado. Que día para los dos será de gloria y placer, aquel en que nos juntemos, ilusión de mi querer. Esta ainda non te cantei nada. No, esa nunca me cantou. Non. Cada vez que nos vemos, canta cancións novas. E esa outra tamén por baixo da ponte. Como é a primeira vez? Cando un chega a unha aldea e peta nunha porta e pregunta, "Oiga, usted tocaba gaita?" Bueno, a xente en xeral eu coido que é bastante amable, receptiva, porque tamén supoño que se sale un pouco da monotonía deles, do día a día. Tamén a xente lle gusta que lle vai alguén a preguntar por das súas épocas mozas, que facían, que saben de facer. Hai xente que che dice despois a que lle recuperaches moitos anos de vida. Polo feito de ir onde... Carai, é unha frase sí, que che chega, non? claro que chega. Lendo este catálogo, unha atopa historias pero increíbles. A min houve algunha que me chamou especialmente a atención. De un que tocaba cun fol de gato Sí. e que enfermou por estar tocando con ese Sí. fol de gato. Eso foi Ernesto da Carballal, que é aquí cerca, de Raíz de Veiga, que el tiña moitísima ansia de neno de aprender a tocar a gaita, entonces conseguiu unha gaita que fixo alguén no Antroido para correr o Antroido por aí, unha gaita con fol de gato e punteiro de freixo. E el, cando conseguiu que lla regalara, e logo pasou moitos días, toca, a gaita podreceulle e el enfermou dos bafos aqueles, dos vapores que tiña o... Pero é un dos gaiteiros recoñecidos de aquí da zona. Algúnas tamén moi emotivas. Hai unha que dun gaiteiro que cando era neno, conta aquí, cando non tiñan que comer, seu pai tocaba esa gaita na mesa para que se esqueceran, bailaran, se cansaran e durmiran. Sí, puñados ao redor da mesa, tocaballes unha muñeira hasta que cansaran. Non había que comer, pero bueno, era unha maneira de matar a fame.
Alguén pode pensar que isto de gastar o tempo libre en facer recollidas é unha rareza. Pois non exactamente. Isto xa se facía no século XIX. O primeiro cancioneiro de música tradicional galega é Aires de mi país, un conxunto de partituras de Marcial Valladares que publicou en 1865. E non foi o único. Seguírono Vale Gai ou Icenga, todos ca mesma teima, gardar para a posteridade anaquiños da nosa historia. O cancioneiro de Vale Gai tamén un dos clásicos das cancioneiros da música galega. Compila un total de 1300 melodías de música galega, non? Estuvo a punto de desaparecer porque na Guerra Civil pois, estaba a punto de imprimirse en xullo do ano 36. O material leuse por perdido, recolleuno todo pois, o que era o Centro Superior de Investigacións e tiñano por aí tirado nunha leñera, hasta que alguén pois, deuse conta de que eran partituras, como podía estar aquelo ali, e decidiron pois, poñelo a salvo, e gracias a eso se recuperou o que foi o cancioneiro. Canto se tiraría, non? Si, moito, moito. Hai xente que che conta cando vas que colleu todas as cousas do familiares dun cego e que como aqueles papeles estaban aí estorbando e se refixo a casa, pois que os tiraron todos, non? Entonces, ai, que dolor de corazón. Por eso, cando chegase nunha circunstancia así, claro que un dolor de corazón. Aqueles primeiros cancioneiros converteron as que xa eran bellas melodías en pezas inmortais. Do mesmo xeito, os datos, as historias e os personaxes que aparecen no catálogo da Limia seguirán vivos durante séculos. Historias como a de Ernesto, o gaiteiro de Carballal, aquel que con 12 anos comezou a tocar cun punteiro de freixo e un fol de gato. Historias como a de Delfín, un gaiteiro que aínda sabe tocar muiñeiras ao xeito antigo. Nunca se separou da gaita, nin siquiera nos 20 anos que estivo emigrado en Alemanha. Todo o contrario, alí seguiu tocando ca Peña Galega de Múnich. Testemuños valiosísimos de 80 homes e mulleres que na maioría dos casos non sabían ler música, pero interpretaban a que daba gloria. Pezas que foron pasando de boca en boca, de oído en oído, ata chegar ao de Iván Garea. El converteunas en partituras. Pegado a súa gaita, que non a soltan. Nada, nunca. A gaita ven comigo onde vou. Non te deixa coller a maleta da gaita a ninguén? Non, é cousa miña. A gaita é unha cousa da que eu me fago cargo. Teño moito máis agarismo a gaita, o máis aprecio que o vehículo. Deixo o coche aí aparcado, e do coche me despreocupo. Da gaita non, a gaita ven comigo. Unha das partes que ten este traballo é a transcripción, digamos, dos temas musicais que ides recollendo. Se chegas sendo un señor maior, que normalmente non sabe música, non, claro. E o que fai é, supoño, tocarcha, tararearcha, no caso dunha... Como se fai isto? Pois, con moita paciencia, a forza de escoitar e reescoitar, intentar captar todos os matices que teñen, e pouco a pouco plasmalos no papel. Pensemos que o papel realmente só é un guión do que a peza en sí, non o debemos interpretar como a peza. A peza é o que se toca. O que está escrito, esa miña opinión, aí só é un pequeno guión de como é realmente a peza. Eu recordo cando fixamos o programa de Paco Descornabois, que digamos que a ti tocou explicarnos a parte técnica de Paco Descornabois, que a min quedoume grabadísima, que era do picado, repicado e repicado. Decía eu, recollendo isto, hai algunha outra característica común entre os músicos da Limia? Non, basicamente, o máis característico é justamente esa forma de repetir as notas, que, como che decía daquela, a ver, a gaita é un instrumento de son continuo, o aire entra polo soprete, queda almacenado no fol, está aí todo o tempo producindo melodía que se executa no punteiro, que é a parte onde temos os buratos, e o ronco dan as notas pedais. Entón, cando un ten que repetir unha nota, pois nós non paramos o son continúa. Entón, o que facemos moitas veces é mover un dedo para volver a empezar a nota. Sin embargo, aquí na zona da Limia, o que fan é picar cos 3 dedos simultaneamente. Eran gaiteiros semiprofesionais. É dicir, que por un lado traballaban moito no campo, pero por outro lado tamén cobraban por ser gaiteiros, non? Era unha forma de ter un pequeno sobresoldo para sobrevivir cunha maior dignidade dentro do posible naquela altura. Pero, bueno, non é como... Bueno, agora sí que se está vendo bastante semiprofesionalización. Moita xente ten un traballo e aparte se dedica á música. Podemos ver que prácticamente todos os que estamos colaborando aquí ningún é profesional da gaita. Somos semiprofesionais nese sentido. O que pasa é que agora, en vez de traballar no campo, pois facemos outras cousas.
tantas horas de investigación, Cástor e Félix atoparon valiosos tesouros, entre eles vellos instrumentos como estes que pertenceron a un músico tan importante como Faustino Santalices. Ou discos como o que estades vendo, de pizarra, de comezos do século XX, pezas de valor incalculable que, ademais de tocar, se puidesen falar, cantas cousas nos contarían. O do gramófono son destas cousas que pensas que esa non debe haber discos por aí, non? Pero a pouco que uno empeza a indagar, o mellor de 100, pois atopas un, que é o mellor de música galega. Outros conseguimos a través de internet, porque hai subastas de discos especializadas. Hai xente que subasta moitos discos de todo tipo de música, tanto galega como da península como internacional, ou música clásica, de todo tipo. E despois unha parte importante dos discos pois veñen da Argentina, porque naquela época era onde había cuartos, non? Entón, pois a xente da Argentina pois gastaba diñeiro en comprar os discos do Sotelo de Montes, do Colo de Ruada. Internet é moi bo para todo o que é investigación. Permítese acceder a bases de datos onde podes buscar sin moverte do teu lugar de traballo, sin viaxar. Permítese relacionarte con outros investigadores, non? Este é o maior peligro de andar en internet. Que esta tía gusta darle as teclas. Chica. Que tía. Cando fixen o que foi o de ir a entrevistar o gaiteiro da Limia, moitos entrevisteiros nos mediodías e tal, Sarela ainda non estaba con nós. Entón, pues, podía pasar un mediodía por aí con un bocadillo tranquilamente, sin problemas. Agora con ela, pues teño que estar na casa, teño que recollela na guardería. Chica. Entón, pues, teño que arreglar de outra maneira, lógicamente. Ademais dos irmáns Castro, neste catálogo participou a agrupación Castro Floxo ou investigadores como Roberto de Andrés, Soco Rúa ou Marita Gil. Todos necesarios, porque, como xa dixemos, no catálogo recóllense 80 horas de grabacións de pezas musicais e centos de folios con transcripcións de entrevistas e conversas. Calculade un número de horas de traballo. Efectivamente, moitas. Entón, por que un libriño tan pequeno? Pois porque se trataba de facer un texto manexable e do mesmo formato co resto da colección na que se encadra. Unha colección que recolle diferentes expresións artísticas e culturais da Limia, grazas á colaboración do Museo da Limia cunha editora, difusora de letras, artes e ideas. A sorpresa foi que este catálogo aportou moito máis que datos. Personalmente, sí, que che aportou a ti este traballo? Deixa todo ese pouso, todo ese capital, deixa pois unha profunda identificación coa comarca. Eu teño os vínculos coa Limia que antes non tiña, deixa unha profunda identificación coas persoas, aínda que teño identificación con persoas do mesmo carácter que son os meus avós, por non ir a outros xamais, pois deixa esa profunda identificación coas persoas, deixa as emocións, deixa as complicidades cos autores, deixa moito, deixa... Son fillos, plantar unha árbore, escrever un libro e ter un fillo, son... para un... Pois este é un dos fillos de Xavier. Exactamente. E espero que teñes familia numerosa. Xa vai pola familia... E que che sacan tan guapiños como este. Xa vai pola familia numerosa, xa vai, sí.
As historias que se recollen neste traballo son como unha viaxe no tempo, un percorrido pola Limia de hai dúcias de anos, fértil tanto na terra como na música, pero eran tempos distintos, a Limia estaba poboada e viva. Isto sabio ben Delfín Caseiro, o escritor que lle puxo palabras ás sensacións recollidas. Delfín foi o que lle puxo ese ton poético e evocador o catálogo. Sitúate en un momento, non? Concreto, e en unhas circunstancias concretas, socioeconómicas, en fin, na Limia de hai, pois non sei canto tempo, 60, 70, 80 anos, en moitos casos. Sí, a Limia populosa, cunhas ganas de vivir e cunhas ganas da alegría que nos perdemos, cunha alegría innata que formaba parte, pois, bueno, eu creo que era a única maneira de subsistir tamén. Había unha frase que además recolledes no libro de Celso dos Músicos de Vilar que decía, a fame era moi divertida. A fame era moi divertida, sí, é un pouco aquilo de bueno, que algúns críticos, algúns estudosos da literatura sosteñen que verdadeiramente a grande literatura, a grande creación se produce cando hai unha situación moi adversa, non? Os tópicos eran que a Limia era unha zona na que a xente non tiña nin idea de cantar nin de tocar os instrumentos, é dicir, que era unha zona pobre musicalmente. Descubrimos que non era certo, que eso era un tópico, un prexuizo que tiñamos aí metido, e que con este traballo descubrimos pois que temos que aí había moitísimos veciños antepasados nosos que tiveron unha excelente, que fixeron unha extraordinaria aportación á cultura musical deste país. Como é a Limia agora? Fainos en debuxo. Sei que é certo que se está despoboando, é certo que quedan só os maiores. Iso é o que vemos, hai xente que de vez en cando nos achegamos aquí. Non sei se é real ou non. Pois é un pouco, a Limia por desgraza é un deses casos, é unha desas zonas que vai máis avanzada no camiño, digamos, da súa desaparición, da perda como lugar vivo, como espazo vivo que manteña a súa poboación. O que é a zona da Limia, as distintas localidades, esas pequenas localidades, esas aldeas, están condenadas á desaparición. E iso parece que de momento non vemos o remedio para impedirlo. A Limia cambiou, a vida tamén. Pero e os músicos? Os de antes eran solidarios e xenerosos, os veteranos ensinaban aos novos, os instrumentos pasábanse duns a outros, coidadiños como a ouro en pano. Todo isto contounolo un dos principais investigadores da música tradicional que tamén colaborou neste traballo. E cando Pablo Carpintero fala, nós cerramos a boquiña e escoitamos. Antes os gaiteiros non tiñan, digamos, as facilidades que tendes os de agora. Entón tiñan que botar man do enxeño e do que tiñan alrededor. Pois sí, e tiñan moitas cousas. Aproveitaban principalmente calquera cousa que tuvera un furadiño por dentro, pois para iniciarse no mundo da música, pois ben fora unha cana, ben fora o sabugueiro que é fácil de quitarlle un miolo cun ferriño, pois con esas cousas facían instrumentos. Tamén cas pallas do centeo. Sonan mellor cando están verdes que cando hai que tocalas, pero sonan igual cando están así, cando están secas. É dicir, para practicar está ben. E non só para practicar, sino tamén para enseñarlle ou para demostrarlle aos seus pais que ese era normalmente o camiño, claro, que valían. Cando un rapaz dominaba un instrumento destos e a xente o sabía e os seus pais o sabían, sí, e seguía, entonces ao final máis ben a avoa moitas veces que os pais dicían, bueno, pois toma 5 pesos e compra unha gaita. Que temos aí unha gaita de sabugueiro. Temos aquí unha gaita feita de sabugueiro, sí, íntegramente, como as que facían os nenos. O que pasa é que os nenos... Sí, os nenos facíanas con vinchas de porco, poñanlles o fol, moitas veces non lles poñían roncón, simplemente lle poñían o que é o tubo para tocar e o tubo para soprar. Pero había outros que eran máis mañosos que sí, pois que xa lle facían... E facíase de vincha de porco, de vincha de vaca, de vincha de... do que fora, ou dunha pelica dun can, dunha pelica dun cabrito, do que fora. Isto que hai aquí fora
é unha planta de sabugueiro. Sabugueiro. O sabugueiro era unha planta apreciada, non? Hai anos, porque se facían gaitas con eso, flautas. Sí. E moita da xente que aparece nese catálogo facía estas cousas. É dicir, que a veces parece que estamos falando de non sei de cando, non? O sea, todos os gaiteiros que hai en Galicia coñecen estos instrumentos, todos. Non se salva ningún. Todos os gaiteiros, de 60 anos para arriba os coñecen. Todos aprenderon a tocar con eles, todos. Estos son unha muñeira e unha xota de Vilar, tal como as tocaban Cesario, Eduardo Rivas, alá en Calvos de Randín, a mediados dos anos 60, con 2 flautas, caixa e bomba. Hai moita xente que cando ve o programa o Alalá nos pregunta, e isto é verdad, de onde sacamos, non? A todas as persoas que van saindo. Eu xa comentei no comezo do programa que o mérito non é noso, o mérito é voso. Voso e de moitísima xente que se dedicou fins de semana, horas e horas. Vos sodes abogados. Sí. Entón, como é posible? Como se deixa un maletín e o traxe e se vai por aí adiante a... Sí. É complicado porque tes que facer números para, fora das horas laborais, pois cumplir nas investigacións, ir a facer entrevistas a aquel gaiteiro e tal, tamén pois estar ca familia, cos amigos, o sea, é bastante complicado leválo todo adiante. E os vosos amigos, Albeno, estes son un pouco raros. Porque mire que de casos fins de mentira xogar ao fútbol. Sí, bueno, o fútbol xa é que non é unha cousa que nos guste moito, entón creo que foi o que salvou o tema. Porque senón, porque senón seguramente todos os fines de semana estaríamos aí os domingos e tal, amarrados ali a televisión. Queremos agradecerlles a eles e, como decía, a todos os que se dedican a recoller as nosas tradicións. E a todos vos, benvidos, que comezamos. E comezamos situándonos. Estamos en Vilar de Santos, na Limia. Aquí arrancamos unha viaxe musical por estas chairas xenerosas que producen miles de toneladas de pataca cada ano. Leiras que se espallan por onde hai 48 anos fluía a auga da lagoa da Antela. A lagoa foi desecada e canda ela desapareceron recordos e tradicións, pero non a música, nin as historias dos músicos daqueles tempos. Para evitalo, editouse este libriño, o Catálogo de Músicos da Limia. Agora podedes entender onde atopamos a personaxes tan entrañables como Ermelinda do Muiño ou a Paco de Escornabois. Porque este é un catálogo de músicos, sí, pero tamén de melodías, de instrumentos, de costumes, de vidas, dun momento histórico no que faltaba pan, pero sobraba alegría. Daquela os músicos eran os reis da festa. Que os nomes destes músicos anónimos pois comecen tamén a ser oídos máis alá deste ámbito territorial local. O gaiteiriño aquel, que sempre foi tido como tal, como gaiteiriño, xa ese iño xa nos está indicando de o que, unha vez que sai na televisión, que aparece nun libro, as percepcións... Feris rescataron a dos recordos do señor Paradela para él e para nós.
Ola a todos. Ollo piollo, que isto non é libro de familia, isto segue sendo alalá, o que pasa que estamos no Museo da Limia. Viñemos ata aquí porque hoxe imos vos desvelar un dos segredos do alalá. Moitos de vos preguntádernos de onde sacamos a todos eses vellos que saen neste programa. Vellos que cantan, que bailan, que nos contan historias maravillosas. Pois temos que recoñecer que o mérito non é noso. O mérito é das dúcias de mozos e mozas, de homes e mulleres que levan anos percorrendo as aldeas galegas na busca precisamente desas historias. Falan con eles, falan cos maiores, escóitanos, escoitan como era a súa música, como era a súa vida, e o que fan con ese traballo é catalogalo e arquivalo. Un exemplo deses grupos de traballo é, por exemplo, o que fixo este libro, Catálogos de Músicos da Limia. Hoxe imos conocer a xente que elaborou este catálogo que precisou, para que vos fagades unha idea, 80 horas de grabacións, de entrevistas e de músicas. 80 horas que están aquí, nestas 60 páxinas. Un esforzo e un traballo impagable que hoxe... Para recoller todo isto, o grupo de investigadores tivo que facer números, restarlle horas á familia, aos amigos e sumar ata 4.000 kilómetros, 250 entrevistas e cintas de grabacións. Pois xa levamos aquí o kit para xantar un pouco de camiño onde o paisano, porque nos aproveitamos moito que son os mediodías para sair a gravar algún gaiteiro, facer algunha entrevista con alguén. É moito como un vicio, digamos, porque según comenzas a tirar dun fío, daí empezanche a falar de xente de máis atrás ou de xente dunha aldea do lado, empezan a relacionar datos e sempre empezan a quedar sempre cabos soltos. É unha cousa casi sin fin, non? Buenas. Bom día. Hola. A ver, Mudan, non? As primeiras recollidas eran emocionantes porque casi chegabas a calquera sitio e había gaiteiros e bailadores, sobre todo. Gaiteiros ainda siga vendo, pero bailadores xa é moi difícil. A parte artística, o que é tocar con eles, sempre lles gusta, sempre pensan que que nos tocamos mellor que a eles, o cal non é certo, eles tocan bastante mellor que a nós, transmiten moitas máis sensacións. Sempre che din, no? A ver, cando volves ou tal, ves que toda a xente ten gañas de seguir contándote a súa vida, as súas experiencias, porque non é só o tema musical, non é o tema vital. Collen ilusión xente que mellor nunca tocara a gaita nos últimos anos, pois volven a animarse a collela, a intentar tocar ou tararearche unhas cancións que se acordan dos anos 30, dos anos 40. Anécdotas, pois anécdotas hai moitas, pasan moitas cousas. Non é un truco da cámara, non, son dous, Félix e Castor, irmáns, xemelgos, abogados e investigadores amantes da música e da tradición. Eles forman parte do grupo que percorreu a Limia aldea por aldea para atopar a persoas como Fernando Paradela. El é un dos 80 músicos que aparecen no catálogo. Agora xa non toca, pero segue emocionándose cando escoita esta peza, a mesma que lle oía tocar a seu pai cando era un neno. Castor